Boa tarde. Eh, un lunes máis en falando con esta tarde con Carlos Portomeñe, candidato de Esquerda Unida a alcaldía de Lugo. Boa tarde. Hola, boa tarde. Carlos Portomeñe é escultor e artesán especializado en escenografía e atrezo teatral. É membro do Consello Político Federal de Izquierda Unida e da súa presidencia federal. En Galicia é membro do Consello Nacional e da Executiva Nacional de Izquierda Unida. Tamén é secretario xeral do Partido Comunista de Galicia e membro do Comité Federal e do Comité Executivo do Partido Comunista de España. É membro a semade do Consello de Redacción da revista Nuestra Bandera, ademais de ser colaborador habitual do xornal mundo obrero. Ben, pois despois desta de semblanza feita por Alexandra, eh, a primeira pregunta é obrigada. vostede vaise presentar por esquerda Unida a Alcaldía de Lugo? Bueno, eu fun eleixido polos meus compañeiros e compañeiras por como candidato de esquerda, de Esquerda Unida, pero non fun eh, nos tempos que estamos vivindo e eh, dadas as circunstancias que se están que están concorrendo, pois eu son o candidato para a posibilidade de converxencia e a posibilidade de concurrir con unha candidatura cidadá nun proceso de primarias así o, así o dixemos desde o primeiro momento de feito non é un proceso de primarias que se dé única e exclusivamente na cidade de Lugo, é un proceso que se dé nas sete grandes cidades que así ademais o anunciamos no Consello Nacional de Esquerda Unida eh, un proceso que además fungeu con Yolanda Díaz que en, o lanzou e polo tanto xa cando presentamos as, o proceso de primarias nas sete grandes cidades xa manifestamos a intención de concurrir con diferentes candidaturas cidadas que se puderan eh, que se puderan xurdir ou que puderan estar funcionando nas sete grandes cidades en igualdade de condicións co resto de, de candidatos ou candidatas. A digo isto porque claro eh, hai aí, aí as dúas plataformas, gañemos, está de Lugo Novo que se eh, digo, a de Lugo en Común que se compartiu en Lugo Novo, onde tamén estaban vostedes, pero ora aparece unha nova que é a candidatura a Cidade de Esquerdas. A cuestión está, o sea, eh, vostede sería, eh, por decirlo de algún xeito, a persoa que Esquerda Unida eh, levaría ou proporía para unhas hipotéticas primarias, primarias de todas as plataformas, que, que, que tamén calquera outra plataforma poderia tamén facer o mesmo, non? O, sí. outro candidato. É ¿no? dicir, outro candidato. Nos, eh, todas as candidaturas cidadás que, que hai manifestaron a súa intención de facer un proceso de primarias. Eh? Por lo tanto, nos, na nosa organización, como é lógico, eh, fixemos un proceso interno para elixir o candidato que neste caso son eu. Contenos a súa versión do que está a acontecer coas distintas plataformas cidadas en Lugo. É dicir, parece que fanse, desfanse, converxen... Unha cousa así un pouco... Conteme que pensa deste tema. Bueno, primeiro, a mí me gustan marcar as cousas no seu contexto. É imposible falar da converxencia en Lugo ou de plataformas cidadas sin falar das plataformas cidadas no seu conxunto. En primeiro lugar, a primeira plataforma cidadá ou candidatura cidadá que xurdiu foi a de Guayén, Barcelona, eh, encabezada por Ada Colau, que se convertiu nunha coalición de partidos políticos en os que están, entre outras cousas, pois Esquerra Unida e Alternativa ou Iniciativa per Cataluña. Posteriormente veu eh, Ganemos Barce eh, Madrid, donde tamén as organizacións políticas están participando, de eh, sobra coñecido de máis a polémica que hai en Izquierda Unida Madrid, eh, un sector que é partidario de participar en, en ganemos e outro que participa, eh, partidario de participar noutras, noutras condicións. Non? Con, esa, con esa liña, nos en Galicia somos avanzadilla nese, nese aspecto. Nos sempre defendemos as candidaturas cidadás e, ademais, somos a nivel de Estado, de dentro de Izquierda Unida, a nivel federal, a federación que máis fixo, por, eh, máis pulou por facer candidaturas eh, cidadás eh, que, ademais, xurdiran desde a base e foran movimentos que se convertiran en auténticos movimentos cidadáns. Nese sentido, en Lugo eh, se impulsou se impulsou unha, unha candidatura cidadá que en principio non tiña unha, un aspecto de, de candidatura de candidatura, sino que o que planteábamos en primeiro lugar era que a política estaba por enriba de todo. Eu voto de menos a política, porque en todo isto se está falando moito, se está falando de gañar concellos, se está falando de levar Eh, a, as casas consistoriais, pero tamén hai que falar de que políticas se van a desenvolver. E a mí, eh, un veño da tradición antigua dos anos 90, de antigua e non tan antigua, pero quero decir con a retranca galega de antigua, de Julián Guita de programa, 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 e un ese creo firmemente. De decir, eh, non se pode falar por falar de ganar maiorías sin falar para que se queren facer esas, esas mallorías. En ese sentido, estuvemos apostando durante meses e nos volcamos nun proceso de, de unidade que sufriu uns derroteiros concretos cando eh, se planteou a posibilidade de, de converxer con outra candidatura cidadá que estaba creada dentro do ámbito do nacionalismo e que se considerou por parte dos compañeros e compañeras que estaban participando de Esquerda Unida engañemos, engañemos Lugo que era demasiado precipitado forzar unha, unha, unha fusión nun primeiro momento sin ter a política por enriba da, enriba da mesa. E eu sigo dicindo exactamente o mismo. Me parece que foi unha decisión acertada por parte dos meus compañeros e das minhas compañeras porque en Lugo, en Lugo hai que sentarse a falar moito do modelo de cidade que queremos e do modelo de políticas. Ahora todo o mundo fala nunha especie de mantras que hai que se crean en determinados momentos. Todo o mundo fala de radicalidade democrática, todo o mundo fala de determinadas cousas, pero eh, non vamos a descubrir a ninguén que Esquerda Unida non, non é nada novo falar de ese tipo de conceptos hoxe, pero os utilizamos con, diferen con diferencias sustanciais. No? Cando non falamos de radicalidade democrática ou de ruptura democrática, estamos falando de ruptura co o régimen dos 78. Estamos falando de ruptura con un sistema democrático que se formou neste país e que susten... foi sustentado fundamentalmente polo bipartidismo, e nos estamos falando de ruptura real coa situación actual e con unha e con unha situación puramente democrática, pero desde os aspectos económicos, desde a luta contra a corrupción, desde o urbanismo, desde eh a igualdade desas de políticas en concreto, non non simplemente no abstracto, non? Si, sí, pero claro, o problema é a premura de tempo, non? O sea, por exemplo, en Pontevedra xa teñen artellada unha marea, uh -huh. eh, en a Coruña tamén xa teñen outra, en Lugo, claro, a cuestión está en que eh o tempo votarse en riba, claro, para discutir todo ese un programa desa de desa tipo, teríamos que estar falando mellor con vista a eleccións xerais, pero a cuestión está Eh, as seleccións están aí lanzaron candidato aínda que sean candidatos coñecidos como é o seu caso como pode ser o caso de da outra plataforma que parece ser que se que estaría a Bernardino Pardo un pouco eh, na na posibilidad de presentarlo tamén a esas a esas primarias, o problema, e falaba outro día con eles, o problema é o tempo, non? O sea, uh -huh. en, eh, donde colocamos todo eso se si, necesit se necesita o tempo para lanzar o candidato, a lanzar o programa, etc. etc. Bueno, quizáis ao mellor aí está a clave, non? O mellor é que Esquerda Unida ten un proxecto político, o mellor é que Esquerda Unida ten un traballo político, o mellor é que Esquerda Unida ten... Eh, unha liña política moi marcada e o mellor é que os demais non a teñen, porque o que estamos falando é que o que votamos de menos é que Esquerda Unida lanzou 12 medidas básicas para transformar Lugo que consideramos básicas e o único que chamaron desde algún eh, desde algunha persoas que forman parte desa plataforma, incluso en público ou noutros medios de comunicación, chamáronlles ocurrencias en lugar de políticas, non? Ao mellor é que precisamente eh, non hai, non hai unha base real para formar unha candidatura e o que se queren é acelerar as cousas, ao mellor é que non hai política de fondo, senón querer cambiar unhas caras por outras, ao mellor o que hai é xente que xugou un papel determinado en determinados gobernos de Orozco que ahora mismo quere volver a política e non entende que tamén hai unha renovación non só eh, non só de política, sino tamén xeneracional, e ao mellor o que hai é que razonar e pegarse a pensar algunhas veces e pensar que Esquerda Unida pode aportar xustamente o traballo programático, o traballo a, eh, a propia organización e os demais ao mellor non teñen tanto que aportar. Sin embargo, cando se trata de pedir, pois son os primeiros en pedir e en exigir e entonces cando se les fala de sentarse a falar de política en concreto, pois o que dicen é que hai permura por sacar cargos institucionais e nos as caras eh, as caras nos dan igual. Eu dixen que era candidato eh, de Esquerda Unida para concurrir nunhas unhas primarias é algo quinto, sexto, sétimo e non me importa un absoluto, pero o que está claro é que cando chegue ali un grupo parlamento, un grupo municipal ao Concello, eu quero saber que vai pasar co Plan Xeral do Urbanismo, eu quero saber que vai pasar con Auditoría Cidadá, eu quero saber que vai pasar con as políticas con as políticas de, de urbanismo nunha cidade, cuidado, donde o urbanismo, donde a corrupción forman un todo, e donde ademais a economía eh, se vive a crisis con intensidade porque hai unha responsabilidade real por parte do Concello do que se fixo nestes anos, donde están os servicios públicos intervidos judicialmente como ahora, como a grúa, e tantas outras cousas. Isto non vale falar de castelos no aire, que todos queremos gañar, pero gañar para qué? É que ao final de contas, aí é es donde está a clave. Ainda nunca ninguén de todas as persoas que me... Eh, que se dirixiron a min neste caso me confrontaron políticas. O único que me confrontaron foi sempre a necesidade de gañar. Eu penso que estamos vivindo, Pablo Iglesias é amigo meu personal, empezamos a militar xuntos na Juventude Comunista a finais dos anos 90. Levamos o mesmo tempo en política, estuvo facendo a campaña electoral. Podemos, eu abogo, ademais, pola unidade por Podemos, eu digo clara e públicamente, pero eu penso que se está facendo un pequeno mal a esta sociedade. E é que a sociedade está pensando, hai un debate fermoso entre poder e hexemonía, non sempre defendemos en términos granxanos que hai que xenerar hexemonía, que non se pode transformar o sistema simplemente con cambios de goberno, e hai xente que está dicindo que desde as institucións se pode cambiar o goberno, non o cuestiono. Agora, se lle está metendo no imaginario social unha idea de que todo é gañar, E isto non é unha competición. Isto é política. E para facer política, cando cheguemos ao Concello, vamos chocar de frente cos poderes fácticos e os poderes económicos da cidade de Lugo, que son moi potentes. E estes poderes que controlan o urbanismo, que controlan a economía, que controlan todo, eso é o que forma parte dunha corrupción estrutural que hai na cidade. Eu sempre o digo, eu denunciei sempre, a corrupción non se cambia por quitar un imputado. Orozco non é simplemente un alcalde imputado. Orozco é o produto e o exemplo dunha sociedade que estruturalmente é corrupta porque se fai corrupción Non só desde as institucións públicas e desde a parte política, senón tamén desde a parte económica. Hoxe mesmo vimos de dar unha roda de prensa para presentar o informe do Consello de contas sobre a Cámara de Comercio de 2010 e 2011. E o Consello de contas literalmente o que está aí falando de como se expoliou os cartos de todos os de todos os lucenses, fundamentalmente 46.000 empresas para facer festas de 5.000 euros eh, cenas de 5.000 euros, culpadas, viaxes, etc. O que estamos falando é que para chegar a, a, ao Concello non é só cambiar as caras, é que hai que ter un modelo de cidade, un modelo de política e un modelo económico que vai a ser quen de transformar esa cidade. Eu xuguei a maioría, a, unha, a unha unidade, en base a un proxecto de maioría social de maioría social. E hai xente que está xugando a un proxecto de facer de muleta do Partido Socialista do Bloque Nacionalista Galego. Porque o que está de fondo aquí, ademais, é facer un goberno tripartito co Partido Socialista no que único simplemente que se exixiría sería cambiar a cara de José Clemente López Orozco. Ben, pero, eh, pero coincidirá comigo que eh, o tempo o, o a premia. e non vamos a, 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 a seguir afondando co cual se necesitará eh, tomar medidas Agora, eh, nesta plataforma outro día decía Podemos a finais deste de mes e a principios do outro vai deixar que a xente vote para ver se si, si, confluen pero, o día right, 2 de febrero claro, estaremos falando eh, de marzo De marzo, perdón, yo. Eh, de marzo. estaremos falando a 2 meses das eleccións, claro, que é técnicamente eh, eh, casi imposible, pero bueno, eh, temos que avanzar, temos sí. temos máis tempo para falar destas de outra ocasión. <laughs> Cales son as eh propostas concretas de Esquerda Unida para a cidade de Lugo? Eu volvo a insistir en que como somos os do programa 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 programas os facemos e moi intensos, pero eu resumín as políticas de Lugo concretamente en 12 puntos moi claros do que eu considero que neste momento era a miña organización o que se considera as medidas básicas para transformar a nosa cidade. A primeira é unha auditoría cidadá da deuda das contas do, da, perdón, das contas do municipio. Eso é algo que se está cuestionando desde determinados ámbitos de outras plataformas e iso é un tema moi importante. É dicir, eu recordei antes que hai servicios públicos intervidos judicialmente no Concello. Hai 42 servicios privatizados. Hai contratos das obras do Plan E que están sendo investigadas. Está todo o tema do urbanismo. Queremos saber, para facer economía desde o Concello, cales son os estados reais das contas do Concello. Queremos saber a que, que contratos se fixeron con que empresas, a que empresas, e iso se fai a través dunha auditoría cidadá. E non é algo, non é algo delirante, algo que ademais está consensuado en todos esos momentos, eses movimentos como Guanyé Barcelona, como Ganemos Madrid, como todas as mareas en todos os lados. É unha cuestión de, de, de básica para poder empezar a facer política no Concello, porque o que non vamos a chegar é o Concello para poder seguir facendo a mesma política que os demais. E mantendo os mismos Compromisos, digamos, e vamos a decilo entre, entre comillas, con determinadas empresas e determinados eh, poderes económicos da, da cidade. O segundo é a remunicipalización dos servicios públicos, que está moi en boga, hasta o Partido Popular fala de remunicipalizar servicios públicos, pero remunicipalizar servicios públicos é ter vontade de facelo e, ademais, é facelo. E non vale... Mm, Digamos, volver a facer público o 010, o teléfono de atención á cidadanía do Concello. No, estamos falando, en primeiro lugar, do Servicio de Transportes, que ten o contrato caducado de, de un contrato que ven de hai 50 anos, que neste momento, ademais, está impugnado. Estamos falando do Servicio do Lixo, que caduca en 2017. Estamos falando do fundamentalmente do contrato de auga, que auga non é un negocio, é un ben básico por excelencia dunha dunha de da natureza. A auga non pode ser un negocio, nin pode ser de ninguén. A auga en Lugo xenera un negocio de 12 millóns de euros anuais. Se quería facer unha empresa mista, que era o acordo de goberno entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Esa é unha privatización. Me decían que era nacional, eh, que eso era público porque tiña máis porcentaxe de público que de privado, pero ese era exactamente o mesmo modelo de empresa mixta de Esperanza Aguirre en Madrid co canal de Isabel III e ali poñan o berro no ceo, non? Hai que ser coerentes. E, polo tanto, a remunicipalización de servicios públicos se o facemos desde un punto de vista ideolóxico, claro, e é que creemos no público por enriba de todo. Non decimos que a iniciativa privada non sexa lógica, pero a iniciativa privada é unha cousa, e outra cousa é que desde un concello tistes ao servicio de darlle beneficio á empresa, empresa privada. En número terceiro, o novo regulamento de participación cidadá, e volvemos a insistir, e aí se si utilizo o término baseado na radicalidade democrática, pero é que un novo regulamento de participación cidadá tamén o pode pedir o Partido Popular, e for o Lugo Independiente, e Unión, e, e, Unión Progreso e Democracia, pero nos estamos falando dun programa de esquerdas, estamos falando da elección dos pedáneos, estamos falando da revocación dos cargos, estamos falando da participación das asociacións e dos organismos e dos colectivos en pleno, estamos falando de un montón de, de, de propostas que non son de agora, que Esquerda Unida leva defendendo desde aí anos e anos. E aí nos leva a cuarta parte, que son os orzamentos participativos. Os orzamentos participativos, agora mismo, que o Partido Socialista e o señor Orozco presume de estar ponéndose en marcha con medio millón de euros que sacaron do bolsillo para ter algún antes das eleccións e decirle que están facendo orzamentos participativos, ten na web do Concello, mandas unha mensaxe e esos son orzamentos participativos, non? os orzamentos participativos teñen que vir, pero teñen que vir acompañados da regula, da, da, do novo regulamento de participación ciudadá, que é o que vai a regularlo e o que vai a permitir facer esos agentes eh, municipais que podan establecer os, nos barrios os orzamentos participativos. Pero é que en Galicia o único sitio onde se puxeron das grandes cidades foi en Ferrol, e foi Esquerda Unida, e foi Yolanda Díaz eh, cando estuvo no goberno co Partido Socialista e eso nos costou o goberno co Partido Socialista, eran outros tempos pero nos costou o goberno precisamente porque non quixeron poñer en marcha os orzamentos participativos cando digo tolerancia cero cos corruptos e cos corruptores que é outro punto Eso tamén o firma calquera, normal. Estamos nun estado de dereito e todo o mundo firma tolerancia cero cos corruptores. Pero, bueno, se si eu son unha persoa modesta e na miña organización somos modestos, pero se si alguén non combatiu en estes anos a corrupción nesta cidade, fomos nós. Eu podo decir hasta públicamente que me considero parte importante da operación Pokémon e non teño ningún reparo en decilo. E cando salimos á rúa co 15M, coa plataforma do Parque Rosalía, moitos dos que hoxe falan de radicalidade democrática, loita contra a corrupción, estaban nos medios de comunicación dicindo que en Lugo non había corrupción, que se estaba tirando mala fama contra a cidade, e nós estábamos movéndonos contra eso. Parece, parece que a Xunta rectificou a decisión de deixar a este xulgado sendo as funcionarias en un xuiz de garda. En cual cree que foi a razón? Home, eh, eu estou absolutamente convencido de que hai varias razóns. A presión por parte da Xunta de Personal do xulgado, a presión por parte da xuiza titular do xulgado e a presión tamén de outros colectivos como o noso, vamos. Eu penso que a presión social foi o motivo polo cal, ademais, se fixaron moitas das movilizacións en Lugo porque existe unha plataforma contra a corrupción. E, oxe, hai moita xente que quere converxer con Esquerda Unida que ainda lle sigue negando a posibilidade de que en Lugo exista corrupción e, e máis, Se nos chegou a acusar incluso de estar en contubernio con xuizas do Opus Dei, de ultradereita, etc. Eh, Lugo é unha cidade pequena, nos conocemos todos e todas. e Sabemos perfectamente que, que bueno, a veces o único recurso que queda é a difamación, porque non hai, non hai contidos. Esquerda Unida, cando fala de corrupción, é que neste país a burbuxa inmobiliaria estoupou en 2008 e estrouxou unha crisis enorme na que tuvo muitísimo que ver pero é que esa burbuxa inmobiliaria desde o Concello de Lugo se tomou forma de plan xeral de ordenación municipal e nós, cando denunciamos o urbanismo, tamén denunciamos a corrupción. Empresas tan famosas como Trepia 06, que foron famosas na campeón, as denunciou Esquerda Unida. Cando denunciou o plan xeral e cando denunciou plans como o de as urbanizables de Fixós, de Bosendo ou de Bocamaos, e de como o Partido Socialista e o Partido Popular se repartiron a cidade cos constructores afins, e como incluso algunhas das partes dos urbanizables ou das partes máis eh, polémicas do plan tamén foron aprobadas polo propio bloque nacionalista galego. E nos levamos combatindo eso moitísimo, moitísimo tempo. Por eso, cando falamos de tolerancia cero, tamén establecemos medidas. E unha das medidas que tamén acostumbra ser polémica, porque na política todo o mundo quere dedicarse á política. Eu levo, levo bastantes anos en política e todo o mundo eh, me ten hasta a veces repetido, non? Pero eu nunca cobrei na política, nunca cobrei da función, da función política, xa máis. E ademais considero que vou a seguir facendo política porque na miña organización política hai unha, hai unha tradición e unha cultura tamén e os meus compañeros e os meus camaradas nunca se xubilan da, da política, siguen na política en activo, porque para nós non é só o cargo público nin o cargo institucional o que, o que nos leva a política. E, polo tanto, nós tamén defendemos o que defendemos nos estatutos de Esquerda Unida e é que ningún cargo público poda cobrar máis de tres veces o salario mínimo interprofesional. E cando decimos, nos din, que o cargo público ten que cobrar a bondo, porque senón, aí ven a corrupción, porque busca... No, que a corrupción ven xustamente cando a acción política se fai para o lucro, para enriquecerse ou para sacar cartos, e entonces nunca chegan os cartos. O que quera estar en política, que este para facer función pública, senón que non se dedique. E cando falo do plan xeral como, como, como introduxen, é outro dos puntos. Nos impugnamos oficialmente o plan xeral de ordenación municipal en 2009, despois, eh, perdón, en 2008, e os urbanizables de Lugo que catro veces os informou negativamente a Xunta foron pola, pola impugnación de Esquerda Unida eh, oficial eh, que estamos falando un plan xeral que cando se di que falta por aprobar o 5% que é un porcentaxe que sacaron do bolsillo o PSOE e o Partido Popular que é máis, pero bueno, eles lle o 5% para ver que unha minucia Eso non chegou nin a informar positivamente nin o secretario do Concello que se foi xustamente xustamente despois, e se xubilou xustamente despois de informalo negativa, negativamente. E polo tanto, nos o que decimos é que se si, cando estemos no goberno, o que oímos é a anular ese 5% ou ese porcentaxe que está e vamos a tratar de facer un plan xeneral participativo e un plan xeneral como que se merece lugo. E que hoxe parece que o urbanismo pasou de moda, non? pero todos os, todos os asuntos que empezaron a desfilar polos xuzgados de Lugo viñan, viñan fundamentalmente polo urbanismo. E máis, a Operación Carioca, a Operación Campeón e a Operación Pokémon non son alleas ao urbanismo e ao problema do urbanismo. De feito, o xuzgado número un, eso me parece que un dato interesante, o xuzgado número un, a súa parálisis non só beneficia o Partido Popular, en Lugo beneficia fundamentalmente ao PSOE, non só porque o alcalde López Orozco está imputado na Operación Pokémon, é porque está en marcha a Operación Galeón, que hai que investiga xustamente os edificios do Garañón é que é a que investiga a responsabilidade directa do alcalde da, do presidente da Diputación, José Ramón Gómez Besteiro, que ademais é o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, que foi o responsable desa aberración que hai no Parque Rosalía e que ademais foi o responsable de facer un plan xeral de urbanismo que pretendía nunha cidade onde hai 51.000 vivendas censadas pretendía construir 76.000 en 10 anos. E iso era unha cidade de 336.000 habitantes nunha provincia que hai 350.000. Se alguén ten responsabilidade de que a crisis pase por enriba da cidadanía e a xente está pasando a pulso en Lugo con desafizamentos, con non poder pagar a vivenda ou con tantos problemas, ese é que en fallas políticas especulativas que fixo o Partido Socialista en Lugo acompañado co PP. Esto, eh, ao tema de, de, do xulgado, Poderíase dar o carso ahora mismo onde hoxe saía eh, o, o abogado de, de un dos responsables de vendes dicindo que iba a intentar impugnar todo o proceso eh, co cual que quede todo en nada. Sí, é unha peculiaridade desta cidade, non? Ahora ven ma cabeza, ainda que me vaya polos cerros de Úbeda, que vou contestar agora porque teño moitas ganas a esta pregunta demais. O urbanismo de Lú era tan curioso que a finais dos 90 se fixo o ecomuro. O ecomuro é eso que vas a Ugar Férreas se vas a Ceña de Olga e ves esos muros que hai que teñen unhas macetiñas postas verdes e que parece... Eso en Lugo é ecomuro. E era zona verde. Vale? Eso solo existía das 54 capitais de provincia, só existían Lugo. Pois isto pasa yo mismo. Cando saliu o caso emperador e deixaron libre a Gaopín a, a doctrina emperadora. Bueno, pois hai que falar da doctrina Lugo, porque en Lugo todos os casos se anulan, ou das multas en medio do proceso. O tema de Castro de Rei foi en nada. E todo vai orientado hacia unha mesma dirección, que é invalidar o caso Pokémon porque son demasiados intereses políticos para faze, para facelo. E iso inmerso ademais, inmerso ademais nun proceso de segunda transición a nivel de estado donde o bipartidismo está poñendo en marcha varios puntos, de, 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 de puntos e unha de e unha deses puntos é unha lei de punto e final non escrito. E aí veñen sentencias do Tribunal Supremo, etc, etc, etc. Eu vexo con moita preocupación a situación de Lugo porque a situación de Lugo é que a cidadanía tuvo acceso polos medios de comunicación, e non tanto medios de comunicación, porque ao final casi os, os, os sumarios das diferentes causas xa casi eran obras literarias de, para ler pola noite nas, nas casas antes de deitarse, non? Pero sí que o certo é que eh, a verdade é que todo o mundo puido acceder ás escoitas, todo o mundo puido acceder ás cousas que fixeron determinadas persoas nesta, nesta cidade e chama moitísimo a atención, non? Que despois veñan as actuacións judiciais e o único que buscan é o defecto de forma ou as anulacións por defecto, por defecto de forma. Pero que pasa? Que ninguén pode demostrar que é inocente. A mí no tema da corrupción me gusta unha reflexión, porque son tantos anos facendo, facendo este tipo de análisis sobre a corrupción que un chega a moitas conclusións e Pois de, de ler. me gusta destacar tres patas da corrupción para que todo o mundo o entenda. As tres patas de corrupción, sobre todo nos concellos que donde máis se manifestou eso, unha foi o urbanismo que expliquei convenientemente. A outra é a privatización de servicios públicos e a outra é a forma en que se dilapidan os cartos públicos a través fundamentalmente de subvencións que a veces non se saben nin para nin para que. E despois hai tres patas tres patas dentro do que é as tramas corruptas. Unha é os empresarios que queren facer cartos, basicamente na construcción os que querían licencias de obra para facer eh, moitas plusvalías a través da especulación inmobiliaria, os políticos que son os que conceden as licencias e os funcionarios municipais que son os que fan os informes técnicos para que esas licencias se podan eh, conceder. Se si falla unha das tres patas, non hai trama corrupta. Podemos ver a Operación Malaya, podemos ver a Operación Campeón, podemos ver a que queiramos, pero sempre hai políticos, empresarios e funcionarios. E esa é a pata deste, deste propio sistema, que é un sistema concebido e única e exclusivamente para o lucro personal e, para, e, e que crea corrupción. Vamos a avanzar eh, no tema de quería volver ao de Orozco un momento que me dixo uh -huh. que, que habría que no caso de que se si vostedes tuveran a, a posibilidade a chave do goberno eh, sería condición sine qua e non que Orozco non puidera estar e se si é así eh, ahora que xa se coñece a lista quen es, a quen poderían vostedes a, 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 apoyar? Esa era esa de non apoyar a López Orozco como, como alcalde se si entramos no Concello era a pregunta a Esquerra da Unida en 2011. En 2015, eu o único que falo é de crear unha maioría social en Lugo que tome o Concello e que sexa capaz de gañar. E non, non, non falo de outra posibilidade. Neste momento... Pero moi real non é. Real é. É que o problema é que é real é. O problema é que hai xente que quere, xa o dixen antes, que hai xente que se conforma con ser muleta e o único que fala de maiorías, cando se creou un en Barcelona, cando se crea ganemos eh, Madrid e cando se crea ganemos Lugo, vai para facerse coa maioría. E por que se fai coa maioría? Porque se si queremos falar en términos eh estrictamente de voto e electorais, temos que ver os resultados das últimas eleccións, o bipartidismo en Lugo, o bipartidismo non alcan eh, tiña o 84% dos votos nas eleccións de 2011. Cando viñeron as xerais, baixou. Cando viñeron as autonómicas, superou con creces o 50% en Lugo. En as últimas europeas, superou o 40%. É dicir, o bipartidismo está en caída libre. Hai unha situación totalmente novedosa e distinta, non solo en Lugo, tamén en Galicia e tamén no Estado. E hai que ver o voto crítico desta cidade. Hai un voto crítico de esquerdas. Ese voto crítico que foi o de Agui, o de Alternativa Galega de Esquerda, foi do 15,6% sumado a outras forzas políticas, porque eu, cando falo de voto crítico, tamén sumo o bloque nacionalista galego. Outra cousa é que a súa estrategia política se xa sempre a de actuar por eh, bueno, eh, de intentar facer desde o nacionalismo e non sumarse a outras organizacións políticas. Pero o voto crítico na cidade e Lugo, nas autonómicas, superaba o 20%. Nas europeas, o voto crítico de Podemos era un voto de esquerdas. Outra cousa é que agora falen de que non son nin de esquerdas nin de dereitas. A xente de Podemos Ganaba a Esquerda Unida pola Esquerda no discurso, que era o discurso que facían as europeas. E iso en lugo sumou máis do 24% entre espazo, entre a alternativa galega de Esquerda e o e Podemos. Solo esa suma era o 24%. E o que estou falando é que cando sumas o bloque rupturista da cidade, non solo político, sino un sindical, sino das, das movimentos sociais, e das persoas que están sufrindo os recortes todos os días, e que están sufrindo os problemas que sufren, na esta cidade hai unha maioría e esa maioría é a que eu uh, sempre pretendín sumar, pero sempre con vocación ganadora. Esa é unha vocación de maioría. Non se fai unha, mayor, unha candidatura cidadá para ser muletilla de Orozco e decir que se si cambiamos al alcalde a mí me, a mí me vale porque eu estou contra o bipartidismo, non estou contra o Orozco, estou contra o PSOE, estou contra o Partido Popular, estou contra os que nos estrangularon, os que fan as reformas laborais e os que fan o plan xeral do urbanismo. a extrapolar votos de europeas ou autonómicas o, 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 eido municipal, todo mundo sabemos que é, a, o cartel fai moito, non? O sea, en, en as municipais non... O sea, Si ahora se planteara a posibilidade de que Pablo Iglesias se presentara en cada concello, seguramente arrasaría, pero eso non é viable. Seguramente. Claro, por que? Porque é unha persoa que está nos medios de comunicación ou a persoa a, a outra a, a Ana Colau está nos medios de comunicación, e é a gran eiva de das plataformas que non hai xente recoñecida. Eh, desde o punto de vista social, eh, eh, desde o punto de vista de caras coñecidas. Non? Por lo tanto, eh, as enquisas están aí, son tendencias, e non se vai a mover. Le daban a unha... A unha plataforma que llaman Podemos catro, catro concelleiros aquí en... Lula. As enquisas lle daban un diputado as máis xenerosas sí. a Podemos nas europeas, e sacou cinco. Bien, as enquisas lle pero... daban á Esquerda Unida moito menos do que sacou. As enquisas son enquisas. Eu estudiei ciencias políticas e, ademais, me tuven que tragar moitas asignaturas sobre o tema sociolóxico, pero que, ademais, levo máis de 17 comicios electorais estudiados eh, eh, e vividos As enquisas non son máis que enquisas, en a maior parte das ocasións, o único que fan marcar é tendencias. marcar xustamente tendencia porque xeneran opinión, porque non é o mesmo unha enquisa de razón que a enquisa do país. Ven. Non é a mesma do Progreso que a da Voz de Galicia. Non hai unha enquisa que dê oh, eh, en Madrid 5% a Podemos e 60 a ao PSOE e, e, e a do país que dera 60 a, O peso hai cinco a Podemos, o sea, quero Pero decir, que han quixado pa... da Voz de Galicia, que era anquisa de sondaxe, o que lle otorga é catro de catro concelleiros a Podemos, sabendo sin, sin si sabendo que Podemos non se presenta, sabendo claro. que ese momento que Podemos non se presenta. E desde o punto de vista técnico, desde o punto de vista de de un sociólogo, eu non quixera estar na piel do sociólogo que fixo esa anquisa, porque eu si me quedo no no paro se eh, si se queda no paro non o van a contratar noutra empresa, sí. porque entre outras cousas o 45% contestou, o resto nin contestou. É dicir, as enquisas estamos vendo as todos os días, se claro, eh? pero... e nos temos acceso a elas porque non las están pasando. Eh, falado con outras membros de, de, outras plataformas, bueno, pues teñen eh, serias dúbidas de apoiar a Orozco no caso de que, de que así fora, co cual hai eh, de algún xeito eh, confrontamento, o sea, a de chegado con un grupo X de, de, uh -huh. de concelleiros sin ter maioría, aí podría haber problemas dentro da propia plataforma onde alguén puxera líneas vermellas que non se puderan cruzar e outros non. non seguro, vale. eso na, na de investidura. E despois iba a haber problemas cando se falara do plan general. E despois iba a haber problemas cando se falara de facer público a UGA. E despois iba a haber problemas cando moitas cousas. Imos a ver. Eu, a unidade, a defendo de sempre. O ADN de Esquerda Unida é a unidade. Esquerda Unida é un movimento político e social. Naceu ao albor da movilización da OTAN no ano 86. Age foi un exemplo. Izquierda plural, agora nas europeas, é outro exemplo. E volvo a insistir, eu son, ademais, que máis leva feito particularmente, porque, ademais, o documento de Esquerda Unida a nivel nacional sobre o tema da converxencia o elaborei eu. Eu o presentei con, con Yolanda Díaz. Pero, dito todo eso, teño que decir que hai cousas que tamén importan. Importan. Home, hai xente na nosa cidade que eu respeto e algúns incluso os trato moito, pero hai once meses nas eleccións europeas hai xente que oxe quere converxer con Esquerda Unida, que iba co Partido Nacionalista Vasco, con, Conver con Coalición Canaria, e co PNV, e con Converxencia e Unión, nunhas eleccións europeas. Eso Eso marca, marca o que é a línea política de cada persoa neste momento. Vamos a ver, o bipartidismo non é só o PSOE e o PP. O bipartidismo é o bipartidismo imperfecto marcado fundamentalmente polo apoio das nacionalismos periféricos conservadores como son o Converxencia e Unión e o Partido Nacionalista Vasco. Hai 11 meses se vai con Converxencia e Unión que o Partido da Corrupción Catalana se vai co PNV, se vai con Coalición Canaria, que é o partido da corrupción canaria, se vai cos tres muletas do bipartidismo a nivel de Estado e once meses despois nos acordamos das eleccións municipais e queremos ir co cun membro da permanente do Partido Comunista de España. Me, eh, sentémonos a falar de política, eh? porque simplemente polo feito de xuntarse hai veces que se quere xuntar o aire o a auga e o aceite e despois veñen as cousas dadas, porque chegamos a un grupo municipal e despois o primeiro xa é un problema desde o primeiro, desde o primeiro día. Por eso eu quero falar de política. Eu sempre levei programa a nivel de Galicia, levei, eh, estou metido no partido da izquierda europea, incluso a nivel programático, eu quero falar de política. Non quero falar unicamente un que de... Pero problema de caros. é que non hai tempo. Pero, Quizás se acordou demasiado tarde, non? Ao mellor é por eso digo que <coughs> algúns que algúns se acordan de Salta Bárbara cando trona, e ao mellor resulta que os que teñen o 0,89% dos votos en Lugo de repente dicen, home, e se chegáramos un acordo e van os demais e nos fan o traballo, e nos poñen a política, e nos pan todo. Eso ao mellor é o que pasa tamén. É importante, é importante falar falar das cousas e de falar de proxectos. Se ao mellor resulta que hai xente que non ten proxecto pois pues, ao mellor o que ten que recapacitar e dicir oye, pois pues mira, eh, ao mellor non é o momento, porque ao mellor o que fai sufrir a cidade mismo. Eu teño claro, eu son candidato de Esquerda Unida, pero son candidato de Esquerda Unida para ser alcalde. Eu non me presento para ser segundo en ningún sitio. E se si vou a ser a unhas primarias nunha candidatura cidadá, vou facer o posible para ser candidato e alcalde. Exactamente o mismo que pode facer calquera outra persoa, pero é que dícheno o primeiro día que me presentei, teño asumido que estou eh nun momento de plenitud de de madurez política e intelectual suficiente como para ser o alcalde dunha cidade e para transformala. Eu non chego para facer farois. Eu chego para ganar o concello e para cun proxecto político transformar esta cidade. E no, e eso non me vai a nin a, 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 a esquerda unida a vai frenar eh mesas camilla, nin impactos por arriba, nin pasteleo, nin negociación de cargos. Eso o teño claro e eso foi o punto de partida sempre de esquerda, de esquerda unida falaba hai un intre de, bueno, bipartidismo. Eh, eu quería preguntar, hai xente que pensa que o problema de Esquerda Unida en Lugo, concretamente, é a súa pouca visibilidade en comparación, pois co Partido Popular BNG que parece que sempre están de actualidade, sempre. A que se debe isto? unha cuestión de cartos, de de bueno, que a veces están máis de actualidade do que quixeran, non? No caso, por exemplo, da escola de piraguismo no tema de Barreiro con o Tribunal Supremo, no tema de Castiñeira e os seus conflitos internos, se debe fundamentalmente a unha organización política que vive neste sistema. En este sistema os medios de comunicación non forma non son de membros de de escardanidade. Nos tratan bastante ben, e ademais non me queixo en absoluto, pero é normal que quen teña máis proxección mediática sexan os partidos que teñen cargos institucionais neste momento. E no Concello de Lugo, desde 1999, desde aí 16 anos, só hai tres forzas políticas. E é normal que a visibilidade sexa del estrés. Eh, prefería que se, viran, que se viran menos. Ahora, Esquerda Unida, solo na última semana, o caso do Clube Deportivo Lugo e das accións e a denuncia da prevaricación que desde o noso punto de vista é fragrante por parte da, de, de, da Diputación, O tema da Cámara de Comercio de hoxe que mañá vai salir en todos os medios. O tema dos xuzgados. O tema de moitas historias. O que dixen do plan general. Le vamos traballando fora da pol, da, das institucións moito tempo e ora estamos nas institucións. Somos a terceira forza política desta cidade. Eh? Nos duplicamos en votos a esque, a, ao bloque nacionalista galego. Nas dúas últimas eleccións. Non somos unha forza política xa que está aquí simplemente por por divertirse da, da política. Nunca estuvemos, non facemos política para, para ir ás institucións e para gañar nas institucións. E, desde logo, eu estou absolutamente convencido de que o proxecto político de Esquerda Unida en Lugo está perfectamente diseñado e perfectamente estruturado. E todo o mundo fala, temos un programa que estamos configurando. Non somos os primeiros en poñer o programa en riba da mesa porque xa temos traballado. Nos fixemos propostas para o barrio da Ponte integrais, mentras outros estaban falando de como facer co bus na rotonda ou se o bus chegaba ou non chegaba, se peatonalizábamos ou non eh, a propia Ponte. É dicir, nos, é lógico que non, que non podamos competir en igualdade de condicións dos que están nas institucións. É máis, co traballo que desempeñamos fora das institucións que me gustaría saber a min, canta xente na política se podía se podía eh, estar traballando diariamente se si non estuveran nas institucións, me gustaría saber cantos, moi pouquiños seguramente, pero co traballo que estamos desempeñando fora das institucións, imaginémonos dentro delas. E máis, tendo toda a información a que podemos acceder nas propias institucións, porque no concello hai unha oposición de xoguete desde hai moitísimo tempo. É a oposición que lle saca os orzamentos a Orozco, é a oposición que lle vota o Plan General de Urbanismo, e que de vez en cuando pois, teñen unha, río, liorta nos, nos plenos, que, por certo, tiñan que ser retransmitidos en, en directo para que a xente vise eh, non sei que palabra. Eu, a veces... Eh, podemos acuñou acuñar a palabra casta, non? Eu digo eh, que é moi popular falar de caspa, pero é máis, é máis, máis propio falar, cando se fala da política lucense, casi de caspa, non? e de que non se falla absolutamente nada en esta cidade en política senón está sobre detrás e de que os bárcenas en lugo imperan por todos os laos e de que todo é por comisión e desde hai moitísimos anos e iso tamén ten a súa proxección porque quen ten os cartos vou poñer un exemplo se si me permitides Un dos grandes escándalos do caso Pokémon que foi a publicidade nos autobuses empresa que ademais estaba vinculada a Fernández Liñares o extenente de alcalde Esa foi público e saliu publicado no periódico local eh, unha folla do sumario onde o, o empresario que levaba socio de Fernández Liñares lle daba os cartos para a publicidade institucional a Orozco na última campaña electoral de 2011. Os buses urbanos e outros buses de outra compañía conocida lucense levaban a cara de Orozco e do candidato á alcaldía posto detrás e iso non lle costaba a, naida, a, a naide cartos costaba, era todo regalado ao Partido Socialista por unha persoa que lle estaba pagando os favores ao Partido Socialista que lle daba desde, desde o Concello. Nos non podemos optar ese tipo de visibilización, no? de visibilidade, está claro. Estamos rematando, pero quería dúas preguntas. Eh, unha eh, que non ten que ver directamente ca política local, que é o que nos incumbía, pero, pero es que está tanto de, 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 de actualidade e que vostede como membro de, de, do Partido Comunista e, e, da Executiva o de Tania Sánchez, a espantada de Tania Sánchez que moitos compañeros seus de Madrid están dicindo de que era un sumanino de Podemos como ve usted ese tema? Bueno, Madrid é un tema moi complexo que leva moitos anos ademais enquistado non? precisamente e moitas veces me paran pola rúa ou incluso na miña familia me falan do tema de Madrid como se si for un tema generalizado en todo o Estado e un tema moi concreto de, de Madrid. Non? En Madrid hai, hai unha dirección que eu non comparto, unha dirección que tú unhas, uns comportamentos que na nosa organización... Eh, que na nosa organización son comportamentos absolutamente radicables. Estamos falando das tarjetas black. Das tarjetas black, pero sobre todo, eh, é dicir, a dirección que outro día no Consello Político Federal e eu votei afirmativamente a expulsión dos máximos dirigentes da, da federación, eles non hai ninguna imputación, nin, teñen unha, nin cometeron un delito pero por cuestións éticas e por cuestións de responsabilidade política na nosa organización non dimite só que está imputado, dimite simplemente o que temos sospeitas de que, de que está cometendo un delito. E nos en Madrid o que queremos é instalar un paso máis aló e un borrón e conta nova. E desde logo as primarias marcaron ese borrón e conta, e conta nova. Non? E o que hai que rearmar unha organización en Madrid, unha organización que hai un ano simplemente, cando falábamos de enquisas, hai un ano era en intención de voto en metroscopia no país, a segunda forza en intención de voto co 24% dos votos por enriba do Partido Socialista, e hoxe se lle dá un mínimo porcentaxe precisamente por non saber entender os tempos cambiantes e a política, a nova política, esa sí de verdade, que a veces tamén a nova política conleva moitas moitas cousas, non? Forma de facer política diferente, pero tamén é eh, unha renevera, unha renovación xeneracional que tamén a, que tamén vai engadida. O propio Alberto Garzón é unha renovación xeneracional clara, pero unha persoa madura, unha persoa que eh, exerce un cargo público e que ademais amosa perfectamente cualidades como para poder desenvolver a máxima eh, responsabilidade do Estado. Cal é a situación de Águen Lugo? De águi? Mm a situación de Aguén Lúe de traballo. Oxe mesmo Ramón Vázquez, o noso diputado, estaba dando unha roda, unha roda de prensa. A situación é, é, a, de todos, a de todos os días. da Unida, ademais, eu podo falar de Esquerda Unida que a, a miña organización. Esquerda Unida é unha organización absolutamente cohesionada que neste momento está vivindo, eu diría que incluso o mellor momento que viveu Esquerda Unida eh, ao largo do, das últimas décadas, polo menos do que eu, do que eu coñezo. Eh, hai moita xente nova, xente capacitada, xente con preparación, xente con ilusión e hai un momento un momento eu todo o que estou dicindo aquí é asumido ao 100% e compartido nunha asamblea que outro día nos visitou eh, a nosa coordinadora Yolanda Díaz e puido comprobar que hai unha sintonía absoluta con respecto á política local que hai moita ilusión de cara ás eleccións de maio deste, deste ano é que, ademais, todo o mundo ten claro. A mí o que me gusta dunha organización é cando, desde o dirigente hasta o último militante de base, sabe perfectamente cales son as políticas da organización e, ademais, as comparte, porque eso é como un árbol lógico. Non vale solo que tú podas dar a túa política nunha roda de prensa, sirve que cada unha espalle no seu centro de traballo, no seu centro de estudio ou donde, ou donde poda ir, non? Ben, pois ata aquí a conversa con Carlos Portomeñe, candidato a Alcaldía de Lugo por Esquerda Unida, ou, se hai que ao final hai unha plataforma, pois sería o candidato de Esquerda Unida a esa plataforma, que se poderían presentar, como é lógico, outras persoas. Moitas grazas por vir hoxe aquí e agradamos ten te calquer outro momento. Pois moitísimas gracias a vos, como non.